íbamos a facer a grabación para que despois podamos facer uso dele e subir as canles de YouTube. Quero anunciarnos tamén a ausencia do compañeiro Rubén Ouxa, por motivos persoais non nos pode acompañar, o falecemento da súa avoa e, bueno, hoxe non pode estar aquí connosco. Vexo que tamén temos a ausencia de Ana Cristina e de Noelia. Supoño que por motivos personais tamén, Santi. Entón, bueno, estamos en disposición xa de dar comezo a este pleno extraordinario. Sí? Bos días a todos os que nos estedes vendo polas redes. En primeiro lugar, en nome dos compañeros do Grupo Popular, queremos dar o pésame ao concelleiro da Corporación Rubén. E, en segundo lugar, quería tamén manifestar o desacordo do noso grupo, unha vez máis, o horario deste pleno, un pleno convocado pola alcaldía, sin consenso con este grupo, pode facelo, por suposto, pero queremos reiterar unha vez máis que nós queremos que os plenos extraordinarios tamén sexan en horario dos plenos ordinarios pola tarde, como así o fixemos nas alegacións ao regulamento do pleno e tamén en diferentes plenos extraordinarios, e tamén queremos deixar constancia nata no pleno de hoxe. Nada máis. Pois antes de dar arranque... Perdón, que teño tamén desculpar as compañeiras Noelia e Ana Cristina, que hoxe, por motivos personales e tamén por motivos de traballo, non poden asistir ao pleno de hoxe. Pois moi ben, por puntualizar un pouco o que comentaches agora mesmo, este pleno extraordinario traense 3 puntos, o terceiro deles de especial urxencia que logo comentaremos, e tanto a conta xeral como o orzamento xa foron debatidos en plenos ordinarios celebrados pola tarde, e dende o equipo de goberno sempre manifestamos a nosa disposición de facer os plenos no horario pola mañá que máis ha caído lle viña a oposición. Nos estamos aquí toda a mañá, decidimos establecelo xunto cas comisións ás 12:45, e pola urxencia deste pleno e porque os 2 primeiros puntos xa foron debatidos en pleno ordinario, consideramos oportuno traelo en un pleno extraordinario, ademais ca dilixencia e ca presa de elevar estes documentos administrativos canto antes a súa aprobación, unha vez pasado o período de exposición, para que a parte administrativa e técnica do Concello se poña a traballar e dende o equipo de goberno podamos cumplir compromisos, sobre todo de pago, canto antes, a maior das urxencias e a brevidade posible. Pasamos, pois, aos asuntos da convocatoria. Na parte resolutiva, o primeiro dos puntos, expediente 1105/2020, aprobación da conta xeral correspondente ao exercicio 2019. Lucía, concelleira de Facenda. Ben, bo día a todos, a todas. Arrancamos entón este pleno extraordinario coa aprobación da conta xeral. A conta xeral, como xa sabemos, é un documento que pon de manifesto a xestión económica e orzamentaria dun exercicio. Neste caso, falamos do exercicio 2019. Trátase dun documento técnico e sobre o que non cabe traballar. Podemos debatir, podemos expoñelo, podemos incluso non estar de acordo coa xestión, pero, bueno, o documento en sí non admite modificación. Son datos obxectivos proporcionados polo Departamento de Intervención e Tesorería. En canto ao procedimento, a conta foi aprobada en comisión o 23 de xullo, despois de estar 15 días a documentación a disposición dos concelleiros e concelleiras. Publicouse no boletín oficial o 4 de agosto por un período de 15 días hábiles máis 8, a maiores, como marca como exixe a lei. E non recibíndose alegacións nese período, o expediente está listo para traer a pleno dende o 4 de setembro. Importante isto porque a data de aprobación que viña marcada habitualmente pola lei era o 1 de outubro. Antes do 1 de outubro tiña que estar aprobada a conta xeral e, polo tanto, estábamos en disposición de tela aprobada en plazo. Pero, debido ao estado de alarma, suspensión de plazos administrativos,
Tamén se prorrogou o plazo da conta xeral e se levou ata o 8 de xaneiro. Por lo tanto, estamos en tempo e forma con este expediente. Dar as gracias ao Departamento de Intervención e de Tesourería, porque é verdade que o expediente da conta xeral é un dos máis tediosos todo o ano, require a recabación de un montón de datos, de información de todo o ano anterior, e, bueno, pues, gracias ao seu traballo, podemos traer un tempo e, ademais, nun ano tan complexo como este que a propia normativa ampliou o plazo. Dito isto, pasamos a examinar un pouco os documentos que compoñen o expediente. Temos a acta de arqueo que nos indica que a 31 de decembro do ano 2019 o Concello dispuña nas súas contas dunha liquidez de 1.641.886 euros. En canto aos informes de regla de gasto e estabilidade orzamentaria, non se cumplen ningún deses dous parámetros. Recordemos que a regla de gasto é ese instrumento de disciplina presupuestaria que nos impoñen as entidades públicas que non nos impiden gastar máis alá do PIB con independencia dos ingresos. E neste sentido, pois, o gasto do exercicio 2019 é de 5.999.000 e excede en aproximadamente 1,5 millón o exercicio anterior, por lo tanto non se cumple. Igual que a estabilidade orzamentaria. A estabilidade orzamentaria é esa situación de equilibrio entre os gastos e os ingresos, e no exercicio 2019 os gastos ascenderon a 7.415.362 euros, mentras que os ingresos foron de 6.188.980. Como digo, estes dous parámetros non se cumplen e no momento que se detectou este incumplimento, ao facer a liquidación do orzamento no mes de marzo, se puxo en marcha o mecanismo para corregir estes dous incumplimentos e lograr neste ano e no próximo cumplilos coa aprobación do Plan Económico-Financiero. Plan que xa está en marcha. En canto ao informe de liquidación do orzamento, é un informe bastante amplio, do que podemos extraer pues, algúns datos, como por exemplo, en canto aos gastos, as obrigas recoñecidas foron de 6.047.000 euros e isto supuxo un 89% de execución do orzamento. En canto aos ingresos, alcanzamos unha recadación neta de 6.106.757 euros dunha previsión inicial de 6.761.000. Por lo tanto, tamén unha execución de cerca do entorno 90%. Temos resultado orzamentario positivo de 58.000 euros. Temos remanente de crédito positivo de 713.362 euros e o remanente de tesourería é de 2.020.180,69. Unha vez practicados os axustes, o remanente que nos queda para gastos xerais é de 1.464.114,52 euros. Tamén a débeda financiera está recollida neste informe. A 31 de decembro de 2019 a débeda financiera era de 881.000 euros, un nivel de endebedamento do 17%, que é un nivel bastante baixo, e incluyense tamén no expediente o que é a conta xeral en sí, que é o documento pues, con todos os movimentos, todas as anotacións de cada unha das partidas, e completa o expediente pues, os informes de reparo do exercicio 2018. E isto é un pouco o resumen dos datos que temos da conta xeral. Muy bien. Gracias, Lucía. Joaquín. Un segundinho, non perdese, vou poñer o reloj. Ben, bons días. Primeiro quería matizar a señora alcaldesa que dixo que estes dos puntos, tanto a conta como o orzamento, se pasaron por pleno. O orzamento sí, a conta é a primeira vez, é a única que se vai pasar polo pleno. Por lo tanto, non é certo o que está dicindo a señora alcaldesa. Ben, quería felicitar tamén ao Departamento de Tesorería e de Intervención, máis nada de Intervención, polo traballo feito na elaboración desta conta,
Traballo, por certo, bastante complexo e pese a insuficiencia de medios tanto materiais como técnicos que está a sufrir de varios anos o Departamento de Intervención, como así o reflexa no seu informe. Respecto ao orzamento de ingresos, pues bueno, vemos que todos os anos vimos padecendo o mesmo na recaudación do IBI, que no orzamento se contemplaba unha recaudación de 900.000 euros e a recaudación foron 870, 30.000 euros de diferencia. É unha diferencia significativa porque este é un dato que realmente debía asustarse moito á realidade, porque temos un padrón e temos unha liquidación. Entonces, é un dato que se pode asustar moito ao que é o real. Si estamos de acordo que a previsión que fixaron para o 2020, aí se implementamos o 3% que solicitou a señora alcaldesa, que van a subir ou xa nos cargaron os recibos do IBI deste ano, pois máis ou menos estaremos nos 900.000 euros. Pero non no ano 19, que é o que estamos falando agora. Da lectura do informe de intervención, bueno, pois se un lê detalladamente, pois o que vai dicir que a contesta é un despropósito total. Miren, incumprimento da regra de gasto. Incumple o objetivo de estabilidade orzamentaria. A conta 413 con 1.640.000 euros. Acreedores por operacións pendentes de aplicación orzamentaria. Os reconocimentos. Facturas que se deixaron sin pagar do ano 2019 porque ben a tramitación non está correcta ou ben porque non hai crédito, non hai cartos das partidas correspondientes para facerle frente a esas facturas. Incumple a lei de contratos, fraccionamento de contratos, eso tanto que dicía a señora Verónica, pois o siguen incumplindo. Eso que está no goberno, pero o siguen incumplindo. E hai numerosas advertencias nos diferentes informes de intervención, pois hai numerosas advertencias que así o digo, pero non se fixo caso. E iso que a señora alcaldesa nos dixo non fai moito que a lei fai caso aos informes técnicos. Pois a este non, pero para estes é outro moito máis. Incumplimento da trabajación de diversos expedientes, sobre todo na Ordenanza Municipal de Subvencións e a Lei Xeral de Subvencións, que incumpre o principio de prelación de pagos. Paganse unhas facturas antes que outras. Mais menos, se ven todo o expediente, é amplio, pero máis menos, o 50% dos informes de intervención son con reparo. Que nos saibamos, a ningún dese 50%, a señora alcaldesa lle fixo caso a eses reparos. Unha conta dun orzamento cunha carga xa inicial, lembremos, do reconocimiento 1/2019 de 998.000 euros. E deixou outra carga, este orzamento do 2019, deixou outra carga para o 2020 de 1.640.000 euros. 10 facturas moi gigantes que quedaron sin pagar, ou ben porque non había cartas nas componentes facturas, ou ben porque a tramitación é improcedente. Donde está a xestión deste goberno? Nos preguntamos. Donde está a xestión? Ou que dicir dos saldos do doso cobro? Mire, tiñamos no 2015 un saldo do doso cobro de 437.000 euros. No 2016, igual, 437.000 euros. No 2017, 442.000 euros. No 2018, 440.211 euros. E no 2019, que é o que estamos a falar, 440.000 euros. A pregunta é, que pasa? Un veciños paga impostos e outro non paga impostos? A un se lle reclama vía executiva e a outros non se lle reclama? Donde está a xestión? Porque non vemos melloras. Non vemos melloras desde fai ano e medio, máis ou menos, co cambio de goberno. Seguimos
os mesmos efectos dos anos anteriores. E a realidade é a que é. O que nos van a dicir esta conta, que a 31 de decembro de 2019 o Concello debe máis de 3.300.000 euros. Esa é a realidade. E a prova deso é o plan económico financiero que ustedes aprobaron fai 4 meses, máis ou menos. Ben, dicía a conselleira de área que temos un remanente de tesorería para gastos xerais de 1.464.000 euros. E dicía ben, pero isto sería o que había que entregar entonces ao goberno central. Non? É así, non? Recorden ustedes que había que entregar o remanente de tesorería. Al final non se levou a cabo, pero era o que había que entregar. 1.464.000. E ustedes non presentaron ninguna moción, nin presentaron nada en contra desa medida. Pero bueno, sorte, non sorte, entre comillas. Realmente non habería que entregar nada, pero usted non vende aquí un grandes números, remanente de todo sería 1.464.000 euros. E que pasa ca conta 413? Que pasa co reconocimiento extrajudicial que hai que aplicar aquí eso? Se ustedes aplican tal como pon o informe de intervención, ou non me lembro ben, pero se ustedes aplican o reconocimiento extrajudicial a conta 413, por ver que temos un remanente de tesorería negativo de máis ou menos 200.000 euros. Se os datos son tan bons, usted acaba de decirlo, se os datos son tan bons, como é que tiveron que aprobar o plan económico e financeiro? O sea, que de vos está claro que non son, senón non habería necesidade de aprobar eso. Ou como é que van, que no propio plan así o contempla, como é que van a renunciar ás subvencións que emitan os diversos organismos públicos e van a renunciar a solicitarlas porque o Concello ten que poñer unha parte mínima. Por algún motivo será. Non sei, a conta esta, lógicamente, non hai por donde coñela, é un auténtico despropósito. Dicen ustedes, que ahora nos dirá a portavoz do Partido Socialista que é un documento técnico, estamos de acordo todos, pero un documento técnico cabala que nos dice a xestión que fixo o goberno durante o ano 2019 do orçamento 2019. E os informes están clarísimos. Ora, ustedes denlle a votos que lle queran dar. Me envíen ahora a prensa un remanente de tesorería de 1.400.000. Eso sí que é manipular. Porque realmente é negativo. Eu pongo informe. Eso sí que é manipular. Señor portavoz, no momento Salceda, eso é manipular. Espero que non o fagan, non diga esa nota e non manipulen aos vecinos. Remanente negativo, señora concelleira. En principio, non agotamos o tempo, queda un minuto, espero que me deixe para a seguinte intervención. Verónica, tu turno. Bo día a todas e a todos. En primeiro lugar, pois, comentar, agradecer tamén o traballo feito de intervención e tesorería neste documento. Efectivamente, xa vou comenzar porque o documento técnico se o tratou, Lucía como concelleira responsable da área, foi falando de todo o que o compón, co cual non vou entrar moito a debate, moito a explicarlo de novo, pero sí contestarlle un par de cousas ao Partido Popular en referente aos comentarios que falo. Efectivamente, a concelleira e portavoz do Partido Socialista vai a decir que é un documento técnico. Eu non fago como Partido Popular, sempre defendín esta conta como un documento técnico, tanto na oposición como no goberno local.
gracias por decir que sempre digo o mesmo, porque son coherente cando defendo os temas. Iso primeiro. Segundo, me decía que, ou decía tamén, como son tamén coherente, tamén comentar que o plan económico financeiro do que falaba a compañera Lucía e do que vostede fixo referencia tamén agora, quero lembrarle ao compañeiro do Partido Popular que tanto eles na oposición como o propio Partido Socialista na oposición pedía a elaboración dese documento, dese plan económico financeiro. Creo lembrar que o pedimos en máis dun pleno, tanto nós como vos, co cual dicirlle ao Partido Popular se tanto quería antes o plan económico financiero como repite ahora pleno tras pleno que tuvemos que facer un plan económico financiero, non lle gusta que o hayamos feito, etc. Cumplimos. Volvemos a decir o mismo, o Partido Socialista dixo o mismo na oposición que está dicindo agora no goberno. Este documento fai referencia a toda a xestión do ano 2019. Falábame aquí o compañeiro Joaquín que non cambiou nada no último ano e medio. Lembrarlle ao compañeiro Joaquín que este documento fai referencia ao ano 2019, a medio ano de goberno deste novo equipo de goberno. Con lo cual, non é ano e medio de xestión deste novo equipo. En tanto, vir aquí a facer un pouco de demagoxia de temas que non saíron adiante no Congreso, de tema de remanentes, se había que entregarlos ou non entregarlos ao Goberno Central, me parece que todos, ou deberíamos saberlo todos, isto non saiu adiante, o Concello non ten que entregar nada, e vir aquí con temas caducos, pois, dende logo non me parece serio nun tema como a conta xeral. E pouco máis, sí que algunhas cousas cambiaron, como decía a compañeira Lucía, estaba o departamento que dirixe ela, estaba en perfecta disponibilidade para aprobar a conta en plazo, incluso se non se aumentara o prazo por o tema da pandemia, con lo cual eu, a parte da nova que lle den antes a tesorería de intervención, voulle agradecer o traballo feito pola compañeira Lucía e non teño moito máis que dicir, un documento que reflexa efectivamente a xestión económica feita durante o ano 2009 e pouco máis. Gracias. Gracias. Segunda quenda. Lucía. Nada, pois nesta segunda quenda pouco máis que engadir, xa dixo tamén Verónica un pouco as liñas un pouco de contestación ao que fixo mención Joaquín, que, bueno, ano e medio de xestión, non, a conta xeral se cerra a 31 de decembro do ano 2019, falamos de medio ano de xestión, non de ano e medio. E nada, en canto a que non se cumple a prelación de pago, saben perfectamente que cando non se cumple a prelación de pago é por as subvencións. Cando hai subvencións e hai gastos subvencionables e facturas de subvencións, se pagan no momento que se presenta a factura ou tan pronto sexa necesario para justificar. O demais vai mes a mes no orden correspondente. E despois, en canto os datos que din, non os inventei, ni nos tergiversei. Os datos están todos, os números que lle dixen están todos no informe de intervención. E en canto ao de entregar o remanente ao Estado, pois claro, falamos de cousas que non existen, cousas que non son oficiales, pois non entramos nese xogo. No momento que haya unha publicación definitiva e unha orden co que facer cos remanentes, nos tomaremos a nosa decisión, pero de momento falamos de oídas. E pouco máis que engadir, polo que se ve o Partido Popular vai a votar en contra da conta xeral e, como xa lle dixen, pode estar en contra da xestión que realiza o goberno, pero da conta, do documento, non vexo razón para estar en contra. Son os datos obxectivos que se obteñen da contabilidade. E pouco máis. Joaquín, os seus 5 minutos. Ben, pues que usted non estaba no goberno fallada media, non? Estaba no goberno tamén, claro que estaba. Estaba no goberno tamén, que a alcaldesa todo no goberno, todo o ano completo.
E o señor conselleiro que está con ustedes estuvo no goberno todo ano completo. Entonces, diga usted que non estaba no goberno. Non deixamos que inventara datos. Usted dixo o remanente de tesoría que era 1.400.000, eu así lle confirmei tamén que era 1.400.000. Non dixo para ningún lado que usted inventara datos. O de entrega de remanente por oídas, pero hubo compañeros do Partido Socialista e incluso do Bloque Nacionalista Galego que presentaron mocións escrito de queixa ao goberno central para que non tueran que entregar ese remanente. Vostede non vexo por ningún lado que presentara nada, nunha moción, ningún escrito. Entón non me diga usted por oídas. Sí, despois eliminaron a regla de gasto, o que antes era do Partido Popular, eliminaron a regla de gasto en 2 días. En 2 días resolveron a peleta, o que antes era do Partido Popular, todo eso. Bueno, en fin. Señora Verónica, o plan económico e financeiro, nós claro podemos dicirlo. Ustedes tamén lo hacían antes, estando na oposición, pero que estes tiñen que estar feito no 2017. Usted sabe tamén, verdad? E vimos reclamando. Cando non quedou máis remedio, pois elaboran. Pero isto podía estar elaborado xa fai 3 anos. O plan económico e financeiro, usted sabe perfectamente. E o que dicía o de remanente, o mesmo que a súa compañera de goberno, non miramos como lá a presentar unha moción a este pleno para que o goberno central non levara ese remanente. Fala usted da coherencia. Sí, é certo. É o único punto tema que ustedes sempre mantuveron o mesmo voto. O voto a favor da contra. O único. Porque, mire, reconhecimentos extrajudiciales. Cando había un reconhecimento deste pleno de 600.000 euros, ustedes votaron en contra. 600.000 euros. Vi non fai moito, 1.640.000 euros a favor. Iso non é coherencia. O reglamento de organización municipal, reglamento Mordaza, e echando. Que diría usted se isto era a posición e tu era o tempo limitado e tu eras preguntas limitadas para facer ese pleno? Que diría usted? Non creo que estuveran caladinos, Ou que dicía antes que había ou que se queixaban porque se minoraban as partidas en educación do conflito dos traballadores. Lembra usted aquel pleno de abril de 2019 cando mencionaba o da caza de bruxas? Melloramos en algo desde ese abril de 2019. Os traballadores do Concello melloraron en algo, que xa falaremos máis adiante deste tema. Reducción do coste do goberno. Dicía usted tamén no último orzamento, cando usted estaba na oposición. Non me a cabeza porque está aquí o documento. Se quere, lo amoso perfectamente. Na reclamación, digo máis exactamente, a reclamación ao orzamento que ustedes fixeron no 2016. Lea a súa reclamación. Pedían reducir 32.000 euros. É iso que estábamos falando con coste do goberno de 210.000 euros. Ahora son 259 e non dice ningún. 259. Gastos protocolarios, publicidade e propaganda. Reducida a partida, dicía naquela nun 75%. Eran máis menos 45.000 euros. Ahora son 95.000 e seguimos na mesma, non dice nada. Ahora, como está no goberno, pode gastar en gastos protocolarios, publicidade e propaganda. Menos demagogia e máis coherencia, señora Verónica. Coherencia. Que acabo de mostrar agora que de coherencia é pouco. Solo neste punto, eu vou repetir. Solo no punto da aprobación da conta. Que aí se teño que reconocer, ou temos que reconocer, que ustedes sempre votaron a favor. Pero no resto, non me veño este aquí a decir que mantén unha coherencia, porque sabe que non é así. Rematou? Sí, nesta agenda sí. Verónica, nos teus 5 minutos. Bueno, eu sigo insistindo no que comentou a concelleira de área. Cando falamos do tempo de goberno, vostede
claro que esta conta é referencia a todo o ano 2019, pero vostede, cando fixo referencia a que non cambiou nada, facía dicindo que levamos ano e medio do novo equipo de goberno. Nese ano e medio, solo medio ano do novo equipo de goberno na conta. En canto ao tema dos remanentes, de verdade, vostede pensa que un equipo de goberno serio como é o do Concello de Salceda vai a traballar por oídas de cousas que ni siquiera foron aprobadas? Non, un equipo de goberno serio, con responsabilidades de goberno, como son as nosas, traballamos unha vez teñamos as publicacións oficiales das decisións das outras administracións tomadas. Non vamos a poñer nin a traballar o equipo de intervención, ni secretaría, nin nada para ver o que supondría esa posible operación no Concello de Salceda, cando nin siquiera, como se mirou todos, foi aprobada. E máis, vostede me dice que se falábamos da regla de gasto do Partido Popular. Pois sí, a regla de gasto do Partido Popular foi efectiva, aprobada e estuvo aplicada moitísimo tempo. Este tema do novo goberno central non chegou a ser aprobado, por lo cual non traballamos niso porque traballamos en cousas reais, palpables e que afectan ao Concello. Iso primeiro. Despois, vaime pedir o compañeiro do Partido Popular responsabilidade sobre as cousas feitas hai 3 anos se non se aprobou un plan económico financiero no 2017? Vai vostede pedirme responsabilidades? Porque entón eu podo facer o mismo e pedirte responsabilidades ao portavoz do Partido Popular porque non se haya aprobado nesa etapa, porque estábamos os dos grupos na oposición, quero lembrarlo. En canto ao recoñecemento extrajudicial de crédito, eu xa lle preguntei máis dunha vez ao señor portavoz do Partido Popular que faría Santiago Rodríguez Davila e o seu grupo se está no goberno e ten un recoñecemento extrajudicial de crédito. Non cumpliría coas súas labores de goberno e non o levaría a pleno? Deixaría os proveedores sin pagar? Ou que faría? Porque está moi ben esa demagoxia e iso de decías unha cousa que hacías outra, pero hai que ter en conta que temos responsabilidades de goberno. E o mellor o señor Santiago Pérez Davila e o seu grupo non sabe o que é ter responsabilidades de goberno porque non estuvo nunca. Vale? En canto aos traballadores, só decir unha pequena cousa. Que cambiou dende entón? Pois eu vou enumerar só un par de cousinas. Cambiou, por exemplo, que a principio de ano nunha mesa de negociación se lle aceptaron as ITES e demais. Cambiou, por exemplo, que levamos varias mesas de negociación no que o sentido e a sensación, por lo menos, é boa e de querer por ambas partes entenderse e chegar a acordo. E unha cousiña máis, mañá, por exemplo, se vai a constituir a mesa con intermediación laboral para a aprobación do convenio. Por decir que algunhas cousas que cambiamos. Só nos gustaría a todos que todo fora moito máis sincero, moito máis rápido, pero, dende logo, ainda que o Partido Popular non queira que se empeñe pleno tras pleno en decir que non cambia nada, en decir que este tipo de goberno non fai nada, en decir que só estamos aquí para ocupar os sillóns. Cambiaron moitas cousas, fixéronse moitas cousas, e esta portavoz do Partido Socialista non só está defendendo o traballo do seu grupo, sino o traballo do equipo inteiro, que sei que todos e cada un de nós estamos dando posible para facer cousas e para cambiar cousas e para mellorar a Salceda. É verdade que dentro da oposición só vos queda facer iso, negar que estamos a traballar. Remataches, Verónica? Yo quería... Un segundo. Acabo... Hai unha quenda de 3 minutos, vas facer uso... No, a conta xeral pouco falamos. O debate está sendo máis ben político que centrarnos no punto da orde do día que é a conta xeral. En todo caso, tedes a disposición 3 minutos para a última quenda, Joaquín. Ben, contestaré a Verónica simplemente. Mira, o referente sería que estamos falando, home, vostedes traballan do vidas, pero hai presidentes de comunidades autónomas no goberno o PSOE que votaron o veto ao ceo, ou non? Vostedes non se volverán todos locos, pero presidentes de comunidades autónomas gobernados por o Partido Socialista, e sabemos perfectamente quen era, votaron o veto ao ceo. Non é certo eso?
sí, aprobou naquela particular polas circunstancias que había naquela. Pero mire, xa que tanto se amparaba o goberno ahora de que tiñan que recoller ese remanente en base ao que había aprobado o Popular, resulta que en 2 días derogaron o tema. En 2 días. Mira usted que pasa. O plan económico financiero, non estou dicindo que sea usted responsable do que pasou antes. Eu sempre lle dixen que ese plan económico financiero xa tiña este elaborado no 2017. Xa sabemos que non é a súa. Pero hubo que elaborar o plan económico financiero, entre outras cousas, por esta liquidación, por esta conta que ahora ustedes van a aprobar. Veña arrastrando de atrás. Esta foi a gota que encheu o vaso. Os recrecementos das tradiciones de Pérez, para usted que faría o portavoz do noso grupo, xa lle contestou alguna vez. O tema é fácil. Se usted non gañara os veciños e votar o que tiña que votar cando se constituiu esta corporación, ahora tendría a resposta. Ahora sabría a resposta. O sea, por tanto, ese é o problema seu. Usted sabrá como está o seu día. Los traballadores. Mira, os traballadores ten un debate largo, moi largo. O que é penoso que ustedes permitan que unha administración pública con cartos públicos se dirima un tema persoal. Eso é penoso, lamentable. Pero xa habrá tempo de falar disso. Non se preocupe. Entón, vou a repetir se se mellorou algo no tema persoal dos traballadores ou non se mellorou. E lle volverei a repetir o mesmo. Verónica, tamén tes 3 minutos para a réplica, sí? Teño os 3 minutos, pero nin siquiera os vou usar, porque efectivamente, como decía a señora alcaldesa, pois o tema de debate a Junta Xeral, simplemente cerrar o debate que casi non vou a preguntar que eu que o Partido Popular pensaba que tiña que votar o Partido Socialista no pleno de investidura. Simplemente creo que ser o que lle faltaba a agrupación local socialista e a este grupo municipal que o Partido Popular lle teña que decir o que ten que votar nun pleno de investidura. Nada máis. Pedíome antes a palabra Santi por alusión, vou a pedir brevidade e que sexa conciso. Sí, gracias, señora alcaldesa, por permitirme por alusións. A unha se contestou o compañero Joaquín e así contestei eu no seu momento. Efectivamente, se vostede respetar a vontade dos veciños, tal como manifestou, pois tendría resposta ao respecto do posicionamento do Goberno Popular diante dun representante extrajudicial. A tendría, e esperemos no futuro que a teña. En canto que non estamos no Goberno, pois non estamos no Goberno. Pero mire, lle vou a decir unha vez máis con meridiana claridade e rotundidade. Preferimos, e prefiro, porque se referiu a mí, prefiro non estar no goberno a estar como está vostede ou como entrou vostede. Porque nós podemos ir polas rúas de Salceda e mirarlle a cara ao sollo, mirarlle ao sollo e a cara aos veciños, e ao mellor outras persoas non o poden facer tan nítidamente e tan claramente. Porque nós non faltamos, non enganamos e, sobre todo, somos coherentes. Hai que ser serio na vida. Aproveito os 3 minutos que teño para pechar este punto e antes da lectura da proposta. Este goberno xestiona. Tráense os documentos en tempo e forma, neste caso a conta xeral. Levamos aprobados 2 orzamentos en apenas 16 meses de legislatura. Apróbase un plan económico financiero tal como vostedes solicitaron en moitísimas ocasións. En canto a personal, ademais de alcaldesa e unha área que me compete, son a responsable de personal, foi un dos primeiros pasos a aceptación da mediación para o convenio. Levamos 2 mesas de negociación da RPT. En breve se traerá o documento a súa aprobación plenaria. Na primeira mesa de negociación celebrada por este equipo de goberno, ademais de concederse o 100% das CITES, reducírselle a xornada laboral
entre outras concesións, para que visen a boa vontade deste equipo de goberno para chegar a entendementos e acordos. E nesa liña estamos. A verdade é que resulta complexo contentar ao Partido Popular. Moi complexo. Eu, en algunha ocasión lle manifestei ao portavoz do Partido Popular a Santi a miña intención de que aportedes, de que sumedes, de incluso convocar e ter algunhas mesas de traballo para puntos de interese municipal para toda a veciñanza, e eu creo que aí é onde nos debemos encontrar. Eu repito, este goberno xestiona. Hoxe falouse moi pouco da conta xeral, falastes moito de política. A este órgano plenario traense as cousas para sacar adiante e para mellorar a vida da nosa veciñanza, que os debates políticos están ben, evidentemente poden darse, pero eu creo que tamén hai outros foros máis que na sesión plenaria. Dito isto, vou lervos a proposta de aprobación desta conta xeral. A proposta di o seguinte: visto que as contas xerais do Concello de Sarcea de Caselas correspondentes ao exercicio económico de 2019 foron informadas favorablemente pola Comisión Especial de Contas en sesión de data 23 de 7 de 2020 expostas ao público no tabuleiro de anuncios da sede electrónica do Concello e no Boletín Oficial da Provincia número 148 de data 4 de 8 de 2020 durante 15 días, durante os cales e 8 días seguintes os interesados puderon presentar alegacións, visto que non foron presentadas alegacións dentro do período de exposición pública, de acordo co disposto no artigo 22.2 da Lei 7/1985 de 2 de abril, reguladora das bases de réxime local, propoño ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar a conta xeral do Concello de Sarcea de Caselas correspondente ao exercicio económico de 2019 e segundo, remitir a conta xeral aprobada xunto con toda a documentación que a integra a fiscalización do Tribunal de Contas, tal e como se establece no artigo 212.3 do texto refundido da Lei Reguladora de Facendas Locais, aprobado polo Real Decreto Legislativo 2/2004 do 5 de marzo e en cumprimento dos mandatos da Lei Orgánica 2/2012 de 27 de abril de estabilidade orzamentaria e sustentabilidade financiera e demais normativa concordante ao Ministerio de Facenda. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Queda aprobada, pois, esta conta xeral, cos votos a favor de Movemento Salceda e PSOE. Pasamos ao segundo punto da orde do día, punto 2, expediente 1434/2020, aprobación definitiva do orzamento municipal para o exercicio 2020. Defende este punto novamente a concelleira de Facenda, Lucía. Ben, continuamos con temas económicos. Orzamento para o exercicio 2020. Orzamento por un importe de 5.340.000 euros, tanto no seu apartado de gastos como de ingresos. Este orzamento foi aprobado inicialmente en pleno o 27 de agosto, despois de pasar por comisión informativa. Publicouse no boletín da provincia o 7 de setembro e durante o período de exposición pública de 15 días recibironse 4 alegacións. O Partido Popular, de Alberto González Ferrero en representación da CIGA, de Benigno Calideta Aguas en representación de Comisións Obreiras e de Jerónimo Fernández Vicente en representación do CESIF. Decir que o orzamento é un documento político e un documento, digamos, público e de funcionamento interno. O reparto do diñeiro público entre as distintas áreas é un criterio político. E por iso a lei taxa os motivos polos que se pode alegar o orzamento a 3. E estes son non axustarse á elaboración os trámites establecidos pola lei, que falte o crédito necesario para dar cumprimento ás obrigas ou a manifesta insuficiencia de ingresos. E nese sentido informouse as 4 alegacións recibidas por intervención, informe que se asinou o 5 de outubro e en base a ese informe se desestiman as 4 alegacións recibidas.
entrando un pouco no contido de cada unha delas, a alegación presentada polo Partido Popular, alega, por unha parte, insuficiencia de crédito en algunhas partidas. Dice o informe de intervención este ano, igual que o ano pasado, igual que supoño que noutros, que o crédito se verifica a nivel vinculación e non partida a partida. E a nivel de vinculación sí existe crédito. Propóñense tamén unha serie de incrementos e de minoración de distintas partidas e, como ben saben e como xa lle dixen antes, como proposta está moi ben, pero non forma parte dos motivos polos que se pode alegar como contra un orzamento. O reparto do diñeiro entre as distintas áreas, entre as distintas partidas, é unha cuestión política e é decisión de quen conforma o orzamento, a alcaldía ou o equipo de goberno neste caso. Por lo tanto, non se poden ter en conta como alegacións. En canto ao nexo de inversións, se axusta perfectamente a legalidade, tal como ven recollido no informe. Non é necesario que se detalle con a denominación do proxecto é suficiente e a denominación ben recollida na partida. É un criterio novo que se seguiu xa o ano anterior. As cousas a veces mudan e non por iso deixan de ser legales ou válidas. Hasta ahora se facía dun xeito, nos últimos anos se ten feito doutro e, como xa lle di no informe, é perfectamente válido. E fan en moitos concellos, hasta ahora aquí se facía dun xeito e agora se fai de outro. E, en canto ao anexo de personal, xa lle comentara no pleno que sí que detectamos que había algún erro, que algún non se actualizou, algún salario non se actualizou no anexo de personal, pero no orzamento sí estaba recollida a partida correctamente. Mesmo así se modificaron os anexos e se subiron de novo modificados. En canto ás alegacións de CIGA e Comisións Obreras, ambas as dúas iban no mesmo sentido e falaban de falta de negociación. Falta de negociación non hubo, o que hubo foi ausencia á mesa de negociación e non se pode ter en conta a ausencia, non se pode equiparar a falta de negociación. Negociación e vontade de negociar a hubo. A mesa convocouse correctamente ata en dúas ocasións. A ausencia a esa mesa non é un motivo para decir que non se axustou o procedimento á legalidade. E en canto a alegación do CESIF, que ademais, fala da falta de negociación, que a explicación é exactamente a mesma que acabo de dar. Ademais, presenta unhas alegacións ao orzamento de 2019 porque di non ten acceso ao orzamento do 2020. Están facendo alegacións a un documento que está en exposición pública. Pode entender que no seu momento, cando se lles convocara a mesa, tiveran dificultades ou non superan como acceder á documentación. Pero un documento que está en exposición pública está ao alcance de calquera. Por lo tanto, non poden decir que non. E, desde logo, as alegacións ao orzamento do ano 2019 non teñen cabida. E estas son as 4 alegacións que se presentaron e as 4 van a ser desestimadas. Gracias, Lucía. Joaquín, comenta a súa quenda. Ben, este grupo presentou a reclamación ao orzamento en aras de intentar mellorar a proposta de orzamento presentada por este goberno. O orzamento de ingresos, como xa dixemos na aprobación inicial, máis menos, pois, estamos de acordo a previsión de ingresos, non así ca previsión dos orzamentos de gastos. E para tentar demostrar o orzamento de gastos non ten de propósito, fixemos un pequeno caldo para confirmar que este orzamento, pois, realmente é un copia e pega do 2019. Nen teñen en conta a liquidación que acaba de aprobar ustedes ahora mismo. Nen teñen en conta o avance da liquidación a 30 de xunio, que é un dato moi importante
e que dice moito por onde vai o gasto deste Concello. A 30 de xuño. Mire, no cal, enumeramos varias contas, non moitas, porque o tempo, como dixemos antes, é o que é, por desgracia. Temos alumbrado público. Todo esa que ten en conta o plan económico e financiero que se aprobaron. Pois no alumbrado público, pois, consignan ustedes 200.000 euros. A 30 de xuño do 2020 e a 30 de xuño non é realmente cando se pagou a última factura, porque no caso do alumbrado público é outras máis, aquí posiblemente a última factura sea do mes de abril, pero non vai a ser a do mes de xuño. Ainda así, a 30 de xuño temos que pagarnos a 187.000 euros. O sea, claramente insuficiente para cubrir o resto do ano. O sea, dá a sensación de que todos os veciños, polos camiños ou polas vegarrúas, pues vamos a ter que usar candeas, porque a ver quen paga ou como se vai pagar este consumo eléctrico. Servicio de axuda ao fogar, 400.000 euros teñan ustedes consignados. Pero bueno, a 30 de xuño, que volvo a repetir, neste caso, no mellor dos casos, a última factura da empresa que presta servicio é a de abril, no mellor dos casos, pois temos aí 376.000 euros. O sea, a 30 de xuño temos un orzamento agotado do servicio de axuda ao fogar. Ora, multiplique 35.000 euros máis menos costa ese servicio por 7 ou 8 meses, pois ronda máis menos 250.000 euros que a empresa non vai poder cobrar como mínimo a partir de diciembre. Irá ao reconocimiento extrajudicial con cargo ao orzamento do 2021. Limpeza, área de educación. E tamén é curioso, tiñan ustedes inicialmente 52.000 euros e non se ocorre mellor idea que minorar no plan económico financiero 10.000 euros. O sea que está ahora en 42.000 euros. E a 30 de xuño xa se leva gastado 57.765 euros. A 30 de xuño. Ustedes se levan os orzamentos. Aprobouse inicialmente no pleno de agosto, pois xa tiñan este dato, pero ainda así manteñen unha clara prova máis de que un copia e pega do 2019. Limpieza e instalacións deportivas. 8.900 euros teñen ustedes consignados. Bien, pois a 30 de xuño xa se gastaron 16.800, o doble. Tamén é un dato que tiñan aí. Limpieza a Concello. Tiñan consignado 18.000 euros e a 30 de xuño xa se gastaron 13.000. O sea que insuficiente. Eso quere dicir que término e medio as facturas son de sobre 1.600 euros mes. Eso quere dicir, vamos a esa conta, que desde setembro en diante non se vai poder pagar a empresa que fai este servicio. E nós propusemos unha serie de medidas para intentar equilibrar este cadro, para decir. Presentamos unha serie de medidas sensatas e coherentes. Estas sí que son coherentes e razoadas. Mire, propusemos reducir o costo do goberno un 35%, 90.000 euros, pasar de 259.000 euros que nos custa ahora mesmo a 169. Ou dito de outra forma, ahora mesmo ten o goberno un coste para cada veciño e ano 27,31 e pasaríamos a 18 euros. E ainda así por encima de concellos limítrofes, con Consello de Mos, Porriño, Pontareas, Tui, Sabaterra, ainda así por encima. Pero mire, xa casi nos conformamos con isto. Reducción de gastos jurídicos. Pedimos unha reducción de 20.000 euros. Pasar de 34.300 a 14.300. Gastos jurídicos, que volvo a incidir, son gastos ocasionados con conflitos cos traballadores. Penoso tamén. Algunos incluso ao Tribunal Supremo. Un conflito con un traballador é que haxa que ir ao Tribunal Supremo. Increíble. Outro van a primeira instancia e non se recurre. Outros son máis malos, son máis malos, hai que ir ao Supremo. Reducción, publicidade, propaganda.
planteamos aquí 43.000 euros, pasar de 95 a 52.000 euros. E saber que a partida non queda sin consignación, 52.000 euros quedaría, creo que é suficiente, e máis nos tempos en que estamos. Vostedes tamén propuñan eso, recordo, xa dixen antes, pero sigue aí, en 95. Festexos culturales, que tamén o propuñan vostedes, lean a reclamación esa que dixen antes, e xa como teñen aí. 40.000 euros. E repito, sobre todo, a situación actual que temos. Pasaríamos de 119 a 79.000 euros. E propoñamos que estas reduccións se destinaran á área de educación e servicios sociais, como dixemos antes, pois son deficitarias. Anexo subvencións. De verdade que a ustedes non lle parece sensato asignar as subvencións en función a certos parámetros? A subvención que refiero a centros culturales ou diversas asociacións, asignar en función a certos parámetros, como pode ser o número de socios, número de actividades que realizan, algún proxecto innovador, poñemos parámetros aquí, se a tabla rasa, a todo o mundo por igual, e se non ten en conta se fai unha actividade, eu digo facer unha actividade que facer 6. Mire, eso sí que sería axudar. Eso sería voluntad política en intentar axudar a estas asociacións ou centros culturales. Anexo de investimentos. Mire, anexo de investimentos. Nós podíamos desglosar as diversas contas que van no anexo de investimentos. Vou a mencionar dúas. Unha, e leo tal como está, porque así está. Outra inversión, nova infraestructura e ben de uso será. Sabemos que o motivo a partir de que é vai a accesos a núcleo de población, consignados a 30.000 euros, por certo, anexo de investimentos, igual ao 2019, hasta nos céntimos. Ben, por aquí se consignan 70.000 euros. Pero o que queremos saber nós, queremos saber veciños, en definitiva, queremos saber todos, onde é esa obra? Ou obras? En que consiste esa obra? Ou obras? Eu creo que é importante saberlo. Outra conta. Outras inversións de reposición de infraestructuras ben uso xeral. Son servicios de carácter xeral, 75.000 euros. Donde se fai a inversión? Podemos repetir. En que consiste esa inversión? Que é o que se vai facer? En donde? Carácter xeral pode ser edificios públicos. Que se vai facer? En que edificio? Alguén de vostedes nos pode dicir, tanto a conselleira de urbanismo ou o conselleiro de Vías e Obras, porque son cantidades importantes que non se olvidan tan fácilmente. A onde van destinadas as cantidades? Se non o saben ou non o queren dicir, entendemos que vostedes traballan a base de ocurrencias. Se lle ocurre hoxe facer unha obra, e van fan obra. Isto non é así, señores. Sabe que ten que haber unha planificación como mínimo a un ano. E o propio informe, se ve o propio informe de intervención, así o dice. Ven dicindo que traballan ustedes a base de ocurrencias. A alguén se lle eliminou ose algo, vamos a hacer a tal obra. Eso non é así. O que están dicindo é eso. Ora, se teñen obra en concreta, que problema teñen en dicirlo? Que problema hai en dicirlo qual é a obra que nos vai destinar? Estou rematando, señor Caldés, un minuto máis, ainda non queda, estou a remato. Das propostas das que fixemos, e despois dices que fan moitos plenos, moitas comisións, non recolleron ni unha. Non nos recolle ni unha proposta. E creo que estamos planteando é algo sensato, dixen antes. Creo que é algo sensato. Digo eu. Pois non recolle ni unha. E vocês se enche pois a palabra, se enche a decir de consenso, que tanto alardean moito de consenso, pero se non recolle ninguna. A oposición non lle recolle ninguna. Os representantes sindicales tampouco lle recolle ninguna. Para que fala este tanto consenso? Participación ciudadana fala. E aquí non nos queren dicir onde van esta inversión, para que queran onde está a participación ciudadana. Pero que habrá que desglosar o máximo posible para que os vecinos sepan onde se vai a invertir. Dicía a conselleira de área Lucía, xa remato xa, señora Caldesa. Xa pasou un minuto, Joaquín. Dolle gracias por permitirme máis, me permite un minuto, conteste a conselleira de área. Mire, fala usted da vinculación, estamos de acordo.
O 20% estamos de acordo. Tamén dice a base 16 da base do orzamento, di que o objetivo do sistema de xestión orzamentaria é determinar o custo e rendimento dos servicios. Entón, quanto máis se negocia, máis será o custo. Vinculación. Mire, sabe usted cantas contas son a vinculación 1-2 deste orzamento? Son 123 contas. 123, con 1.250.000 euros. A vinculación 3-2, con 600.000 euros. E aquí vai, falamos de educación, falamos de deportes, falamos de cultura. Os vecinos queren e queremos saber en onde se vai invertir, desglosalo o máximo posible. Se non hubiéramos ter feito o orzamento por vinculación, esa está 4 números, esa está o orzamento feito. Pero creo que é interesante que teñamos toda a información e cuanto máis desgranada, mellor. Digo, vamos. 2 minutos, Joaquín. Acabou o tempo. Gracias, alcaldesa. Verónica, adiante. Bueno, eu creo que antes o concelleiro do Partido Popular me recordou que decía mismo sempre cando a conta xeral, tamén vai me a recordar seguramente, dicindo mismo nos orzamentos que os compañeros do Partido Popular sempre fan o mesmo debate. Traíamos aquí a conta xeral, traíamos aquí o orzamento municipal, traíamos aquí o plan económico financiero, traíamos aquí cualquier cuestión económica. Cada vez que se trae unha cuestión económica, sempre o debate o mismo. Non sei se nos estudiamos diferentes documentos, se traen preparado o mesmo debate para todos ou simplemente que chegan á conclusión de que defendendo cos soldos e coa publicidade xa están facendo un gran traballo. Eu creo que estamos aquí, non vou entrar a debate outra vez porque a miña compañeira responsable da área xo dixo, se repasou de novo as alegacións ou repasou as alegacións e demais. Aquí non estamos debatindo o orzamento. Eu non sei se nos estamos equivocando, pero o orzamento xa foi debatido na comisión que xa foi debatido no pleno. Aquí estamos debatindo as alegacións que, como ben explicou a compañeira Lucía, hai un informe de intervención no que explica e justifica a denegación desas alegacións. Non sei se vostede está dudando do traballo técnico ou de que está dudando, pero hai un informe que dice que esas alegacións son perfectamente inestimables. Co cal, lle digo que valore o traballo dos técnicos, porque nestes casos, tanto de tesorería como intervención, o traballo moito para facer estes documentos. Fala de insuficiencia de crédito, xa lo volvo a explicar a interventora nese informe. Me relata outra vez as mesmas partidas que relatou cando vimos aquí a aprobación inicial do orzamento. A intervención está dicindo que van por vinculación, que hai suficiencia de crédito por vinculación, e por iso lle desestima alguna das alegacións. Outra cousiña, eu non vou facer debate político outra vez da limpieza dos coles. É dicir, me está dicindo aí que reducimos, que non reducimos, que se levamos gastando 57.000 euros, etc. Volvo a repetir o que lle dicen en algún pleno. A limpieza e desinfección, que é o que se está implementando nos colexios, é responsabilidade da Xunta. Se a Xunta nos sigue dando a desinfección nun tema de pandemia como temos agora, pasándonos a desinfección a nós, pois estamos implementando gastos. Pero o Concello coherente faise cargo desa desinfección. É distinto, claro, chamamos de limpieza e así poñémoslle ao Concello, pero que ademais da limpieza se está facendo a desinfección, que non é responsabilidade do Concello. O cal, non vou entrar nese debate porque entendo que o Concello non debemos dar o servicio, estamos dando, pero que quede claro cales son as circunstancias na que se está dando. Iso de que vostedes non coñecen ou necesitan coñecer os procesos ou que vai en investimentos. Eu quero recordarme que vostedes saben sempre o que vai nos investimentos. Entre outras cousas, unha moi importante, que é que todos os proxectos de investimentos se traen a pleno nesta legislatura. Co cal, vostedes coñecen sempre porque participan na aprobación deses proxectos. Este goberno non traballa a golpe de ocurrencias, non. Este goberno traballa planificando, ademais, e traendo os plenos para que os coñece.
outra é dos presupostos para que os coñeza a oposición, por suposto. Non traballa como ocurrencias, pero sí que a veces traballamos de urgencias, porque non sei se se dá conta que, por exemplo, este ano tuvemos un ano de pandemia no que tuvemos que actuar de urgencia en moitas cousas, co cual non confundamos ocurrencias con urgencias, porque o Concello sí dá resposta ás urgencias, vale? Nada máis. Lucía? Eu de segunda quenda. Bueno, a verdade que a exposición que Joaquín fixo foi basicamente a mesma que cando aprobamos inicialmente o orzamento, e hoxe o que estábamos debatindo son as alegacións. Vostede reduce todo a que con reducir os salarios do goberno e gastos de publicidade e propaganda tería a solución a todos os males, sexa a conta xeral, sexa o orzamento, sexa o recoñecimento extrajudicial de crédito. Moi fácil solución, topa vostede para todo. En canto aos anexos de investimentos, xa lle dixen que no informe de intervención que son perfectamente válidos. E o orzamento está perfectamente detallado, cada partida o seu gasto. Efectivamente, son un montón de partidas que os vecinos si queren conocela están aí todas, estiveron na exposición pública. Isto non quere decir que se están, o sea, as vinculacións son compatibles totalmente con isto. O crédito que se presupuesta inicialmente para unha partida é, pois, por exemplo, 1.000 euros. Se eses 1.000 euros non son suficientes, a bolsa de vinculación está para que se poidan usar de outras partidas que pertencen ao mesmo grupo. E nada, as súas dice que non recollemos as súas propostas, pois este informe de intervención xa lle di que non son motivo de alegación, son propostas, e as propostas, pois efectivamente, podemos ter a ben recollelas se consideramos que se axustan á necesidade ou non, e neste caso, non. Joaquín, 5 minutos. Ben, empezo pola Conselleira de Área. Dice usted que a exposición sempre é a mesma. E co orzamento do 19 e do 20 exactamente o mesmo. Non é o mesmo? Non é o mesmo. Quere que vayamos a puxar para ver se non dá tempo, vamos conta por conta e vemos o que teñen consignado e o que teñen antes o que teñen agora. Continuo. Mire, as propostas que poñemos son sensatas e volvo a referirlo, son sensatas. Se a usted me parece sensato reducir 40.000 euros en gastos de publicidade e propaganda ou ter o sueldo máis alto de Galicia en función ao orzamento e a población que temos, se a usted eso me parece ben, claro, me parece ben, pero que vai decir o contrario, me parece ben. Anexos válidos, e contesto ao anexo de investimento, e contesto as dúas a vez. O sea, que está dicindo usted que a partida se acaba de primeiro de 70.000 euros, que vai haber un proxecto a este pleno por 70.000 euros? Pois é o que está dicindo a señora Verónica. Sabemos que non, verdad? Sabemos que non, porque o proxecto non existe. Reconoce as cousas como son, o proxecto non existe. Vamos ter traballan a volta da ocurrencia, vamos fazer un asfaltado, que fizemos outro, e temos esa cantidad para gastar. O proxecto non existe. Senón que o problema está entre a mesa, pero é tan complicado ter a prioridade na mesa. Este proxecto en concreto, tan complicado é eso. A nivel de vinculación, pois xa que dixen antes, fagan ustedes o orzamento a nivel de vinculación, e así xa non nadie se entera, xa non nós, sino os veciños, nadie se entera o que se vai a gastar en limpeza en X partidas, nadie se entera. Fagan ustedes a nivel de vinculación, que esa é transparencia. Eso é transparencia, se chama transparencia. Señora Verónica, mire, señora Verónica, o dos que botar balóns fora. O tema da limpieza dos coles que se dá asunto das outras administracións. Pero vou dicir outras partidas que a vez aí non entra dúda, que a mellor se a das administracións. Limpieza, biblioteca. Tiñan ustedes consignado 4.900 euros. E o avance xa van 3.100. Xa a mitad do sitio, xa casi prácticamente non temos consignación. CDL Torrón, 2.988 tiñas tres consignados. E xa levamos a 30 de xunio 4.500. Galiña Azul, máis o edificio de servicios sociais,
consignan ustedes 7.414, igual todo. Todos esos partidos son iguales a Zonada. Por tanto, a nosa posición vai ser a mesma, a nosa posición vai ser a mesma. Galiña Azul, 7.414. Pois a 30 de xuño levan gastados 13.732 euros. Se o doble. Limpieza deste concello, que se dixen antes, 18.000 euros teñen consignado. E levan a 30 de xuño 13.000 euros. Claramente insuficiente. Limpieza Praza de Abastos, 2.000 euros. Igual tamén o xeramento ao 2019. 2.000 euros. Leva gastado a 30 de xuño 3.700 euros. Entón non veña ser única co tema da xunta. O caso é botar valor fora e xa está. Así, ese é fácil. A exposición, claro, a exposición non é que sea viva, pero é similar, porque o orzamento é similar. Por lo tanto, se sigue incidindo nos mesmos defectos. Por lo tanto, é o mesmo. É claro que estudiamos os documentos, señora Verónica. Cada estudiamos os documentos. E diga vostede donde debatimos. Dice usted que non son para debatir o pleno. Entón, onde é? Mas usted dixo que isto non é para debatir, perdón, para debatir os orzamentos. Entón, onde se debatan os orzamentos? E por moito debate que haxa, non recolle ninguna proposta, de nada vale ter 20 reunións, 20 comisións, como queira chamarle, se non recolle ninguna proposta. Non vai ninguna. Sí, cara a opinión pública está moi ben. Consenso. Está moi ben, cara a opinión pública. Se recolleran algo, pero non recolle exactamente nada. Os investimentos xa lle contestén, creo que xa despois as contradicións que vostede dicía. Quedalle medio minuto. As contradicións, pois xa lle dixen antes, porque antes votaba a favor, ora pois votan en contra. E non teño máis, non sei se quero comentar algo máis. Eu lindo gusto de contesto, porque parece que somos o noso goberno, pero ustedes é a oposición. Sí, claro. En canto aos proxectos, volvo a recordarle, os proxectos de investimentos se traen todos a este pleno, entre outras cousas, porque asumimos nos plenos, ou asumimos no pleno de Constitución, que se iban a traer os proxectos a pleno. Vale? E se irán traendo os proxectos a pleno? Podría facer unha puntualización? No, está no seu turno de Sobre palabra. porque creo que non se está entendendo. Sí, Por favor, Eu estou entendendo perfectamente. Hai un cadro de investimentos. E os proxectos de investimentos de inversión se traen todos a pleno. Porque asumimos no pleno de Constitución que todos os proxectos iban vir a pleno. E se están traendo, ou non estamos traendo os proxectos a pleno? Non aparece no orzamento, pero vostedes van a coñecer que é isto de que estamos facendo as cousas en transparencia. Van a coñecer a pleno, ou van a coñeceros porque estemos a pleno entre todos, é o que estou dicindo. En canto ao tema da desinfección ou da limpieza, que me fai referencia a varias cousas de limpieza. Home, sí, na biblioteca, volvo a dicir o mismo que nos coles. Non só se está asumindo limpieza, se está asumindo desinfección, igual que no Centro de Desenvolvemento Local, igual que na Plaza de Abastos, etc. Por certo, vostede sabe do CDL o Torrón, dese importe que vostede dice que xa gastamos, canto vai pagar o Concello exactamente? Como? Se vostede sabe dese importe que pon no CDL o Torrón que gastamos en limpieza, canto vai a poñer o Concello exactamente? Porque non, porque parte dese gasto de limpeza está execútase polo Programa Integrado de Emprego, por lo cual se está subvencionando. O cal, vir aquí a falar de certos gastos, porque lle aparecen aí sin estudiar máis a fondo cada cuestión, é moi sincero, pero non é así. E despois volvo a insistir o mismo. Eu non estaba dicindo que non é que os orzamentos non son obxecto de debate no pleno. Claro que son, pero foron no pleno dos orzamentos. Agora estamos nun pleno de alegacións e de dar respostas a alegacións. E iso é o que lle dixen eu, non que non viñéramos a debatir os orzamentos. Neste momento, vimos a debatir as alegacións, porque os orzamentos xa se debateron. Nada máis.
tes 3 minutos de todo xeito, Lucía. Vale, no, vou a ser breve. Escoítame cando lle falo, Joaquín, non dixen que fixera o mesmo no ano do... No, porque non lle dixen que a exposición fora a mesma no ano 2019 que no 20. Dixenlle que hoxe fixo a mesma exposición que hai un mes e medio cando debatimos os orzamentos. E hoxe estamos debatindo as alegacións, que son 4. En canto a que non recollemos as súas propostas, que fixamos 20, que non vale de nada facer 20 comisións. Non fixamos 20 comisións, co orzamento fixamos 2. Unha antes da aprobación do pleno inicial e outra antes da aprobación deste pleno. E nas comisións, lamentablemente, vostedes tampouco aportan nada. Veñen a comisión e non aportan nada. Entón, non diga que non sirve de nada facer 20 reunións, non. Coa súa actitude na comisión, claro que non sirve de nada. Non recollemos as súas propostas porque non encaixan cos criterios e cos directivas que este goberno ten. Así de simple. Joaquín. Non encaixa, non quede distinto. E a exposición non é mesma. Usted, cando a señora secretaria nos pase a ata, verá a ata do outro pleno e verá esta ata. E o de 20 reunións é en plan xenérico, non digo que era 20 reunións, pero con este novo goberno tuvemos un orzamento do 19 e un orzamento do 20. Nin este grupo, nin os representantes sindicales se lle recolleu ninguna proposta, ni unha. Non veña usted a querer tapar o que non se pode tapar. Señora Verona, mire, os proxectos de investimentos, estaba aquí o meu compañero que non me ansiar o tempo, mallado. Miren, usted van a ter aquí un proxecto por 70.000 euros. Non, acabo de dicirlo que vai ter un proxecto que van a teros aquí a pleno. Acabo de dicirlo. Van a ter un proxecto por esa cantidad, 70.000 euros, ou outro por 75. Van a terlo. Esperemos por ele. Limpieza de biblioteca. Vostede lle pregunta a biblioteca e outros edificios. Nós estamos falando por datos que ustedes teñen consignado no orzamento. E os que teñen son estes, algo que agora ustedes teñen na imaginación outros datos. O Cero de Torrón, no orzamento, consigna 2.988, que son datos oficiales, son se teñen outro dato, non sei. E o avance a 30 de junio é que se gastaron 4.500 euros. E punto. Dellos que as voltas que lle queira dar, non é primitivo. Dellos te a voltas que lle queira dar. Biblioteca, 4.901 euros teñen consignado e se van a gastar os 3.100. Por certo, xa falaremos de biblioteca porque unha vez que veña un usuario pola mañá non se pode volver a usar hasta o día seguinte. Iso tamén xa falaremos outro tempo, máis adiante. Galiña Azul, eu volvo a repetir, 7.400 consignados e será gastado a 30 de xunio 13.700. Esos son os datos que hai. Os demais por usted dicir misa, os datos que hai son eses. Son eses. E nós traballamos sobre eses datos. E estudiamos eses datos. Usted me vai con unha subdición, non sei que, bueno, pois vendrá. Ojalá veña todas. Espero que non sean desas que renuncian, ou das que van a renunciar. Espero que non sean desas. Non me vou a cabeza porque ustedes supuseron que non financiaron. Que non iban a solicitar subvencións onde o Concello tuvera que poñer unha parte. Está aí un documento público. Por tanto, non se sorprenda. Creo que salle contestar todo. Que parece que nós temos que contestar o que digo o goberno, pero bueno. Creo que salle contestar todo. A nosa traballo sí que presentamos a reclamación para que se recollera algunha das que nós propusemos. Bueno, como non se vai recoller, pois nos mantemos a nosa postura ao respecto. Gracias. Verónica, podes facer uso dos teus 3 minutos? Un minuto solo, porque non estamos, por exemplo, falando no terror dunha subvención que vai a vir, ni que vamos a fazer un porcentaxe ni nada. Triste ou curioso que a parte da corporación da oposición non coñeza que hai ali unha subvención da Xunta de Galicia, a subvención máis grande de todo o Concello, de 250.000 euros, que agora se vai a ampliar, no que os gastos están asumidos, por exemplo, os gastos de limpeza.
Co cal, non estamos falando de cousas vindeiras ou futuras. Por certo, nesa subvención, grazas a que somos Concello Business Doing, etc., e outras cousas que cumplimos, pois o Concello non tuvo que participar poñendo ningún porcentaxe, porque xa cumplíamos a puntuación. Vale? Pouco máis, non teño nada máis que dar. Volvo a insistir, debate de alegacións e non de orzamento. Ben, pois antes de pasar a ler a proposta, só unha puntualización, consideración. Dice vostede, señor Joaquín, co informe de intervención, ven dicindo que traballamos a golpe de ocurrencia, segunda ocurrencia. Hombre, eu, de verdad que pido que sea un poquinho máis serio a hora de analizar os documentos. Dubido que o informe diga que traballamos a golpe de ocurrencia, como eu pido vos que non me interrumpades. Durante toda a sesión, rei o respeto e en ningún momento vos interrumpí. Eu pidolle un poquinho máis de seriedade. Os proxectos traense todos e cada un a pleno, como se fixo no Plan Concellos 2020, moitos deles, ademais, apoiastes, e seguiremos a traelos. É a primeira vez que dentro deste ano vamos a executar a maior parte deses proxectos. Repito, non só que temos que facer é xestión e mellorar a calidade de vida da nosa veciñanza, e é o que estamos a facer. Leo esta proposta de aprobación definitiva deste orzamento municipal para o exercicio 2020 na súa parte de acordo. Primeiro, desestimar polos motivos expostos no informe de intervención número 2020-0159 as alegacións presentadas por Santiago Rodríguez da Vila, Alberto González Ferrero, Federación de Servicios a Ciudadanía, Comisións Obreiras de Galicia, CESIF, Unión Provincia Pontevedra. Segundo, aprobar definitivamente o orzamento xeral do Concello xunto coas súas bases de execución e cuxo resumo por capítulos é o seguinte que aparece nos cadros do orzamento de ingresos e orzamento de gastos. Terceiro, aprobar definitivamente o cadro de persoal comprensiva de todos os postos de traballo reservados a funcionarios e funcionarias e persoal laboral e persoal eventual. Cuarto, notificar o presente acordo aos interesados que presentasen alegación xunto co informe de intervención número 2020-0159. Votos a favor deste orzamento? Aprobación, aprobación definitiva do orzamento. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Apróbase definitivamente este orzamento con votos a favor, o Movemento Xaltea e Partido Socialista. E pasamos ao último punto da orde do día. Un punto que antes de proceder ao seu debate temos que ratificar a inclusión nesta parte resolutiva da convocatoria, posto que non foi admitido a súa inclusión na comisión informativa que celebramos fai uns días. Votamos entonces agora. Votos a favor desta inclusión? Unanimidade. Decir que este expediente 2288/2020, suspensión cautelar da concesión de licencias de parcelación e edificación no ámbito da Devesa. Este expediente está formado, pois, ademais da proposta da Alcaldía, polos informes de urbanismo, máis o informe proposta para a modificación puntual das normas subsidiarias de planeamento municipal e de suspensión cautelar de licencias no ámbito da Devesa, afectando a superficie de 122.000 metros cuadrados de 3 parcelas, un informe realizado polos servicios xurídicos, e incorporouse a este expediente recentemente a petición do Partido Popular, aínda que o informe non era preceptivo, un informe de secretaría, un informe que teño que decir que conta con un informe favorable, é un informe favorable. Xa a miña pretendíamos incluir nesa comisión
para daros explicación sobre a urxencia deste punto e o interese do Goberno nesta comisión. Non foi posible, o Partido Popular considerastes que ao non ser a Comisión de Asuntos do Pleno non cabía a súa inclusión, e por iso hoxe ven por urxencia nesta parte da convocatoria. Tuvemos que ratificar a súa inclusión. Fai uns días, falo de 2 semanas, cando chegou a min a información da venta da parcela da Devesa, automáticamente puxen en marcha o dispositivo para reunirme ca inmobiliaria e interesarme sobre esa situación. A continuación mantive unha reunión co equipo técnico de intervención en secretaría, e despois, o mércores, o primeiro que nos foi posible, reunimos os técnicos entonces de urbanismos para pôr en marcha unha operación que creemos de sumo interese para o Concello de Salceda de Caselas, non só para este equipo de goberno, sino para o Concello. Este equipo puxo en marcha esa operación para facerse co dominio de uns de 1.222 metros cuadrados na rúa Joaquín Fernández Estelo, que actualmente sabedes que posúe o Xaer. A nosa intención é para endotalo para fins sociais e ademais de un aparcadoiro nesa zona. Propuxemos a convocatoria deste pleno urxente asinado o venres pasado para levar adiante a suspensión cautelar da concesión de licencias de parcelación e a edificación nese ámbito, no ámbito da Devesa. O equipo de goberno, este executivo, que pretende por esa modificación urbanística en marcha que afectaría fundamentalmente as 3 parcelas que aparecen no informe urbanístico e que tamén aparecen na proposta desta alcaldesa. Esa modificación fese a través de mudar as normas subsidiarias que temos na actualidade en Salceda. Coñecemos todos os que estamos en este salón de plenos a magnífica situación desa parcela, que resulta especialmente indicada para ser destinada a un uso dotacional público, con vistas á creación, como vos decía antes, deste aparcadoiro en superficie, no seu caso completalo con unha previsión de implantación de uso dotacional social. Creo que vamos a coincidir, ou así espero, en este pleno, na necesariedade de regenerar e renovar os espacios urbanos. Me encaixa, dende logo, políticamente no que vimos facendo dende hai moitos anos, que é a liña de recuperar os espacios para as persoas, para aqueles colectivos que nos creemos que necesitan maior atención, os nenos, os nosos maiores e, as persoas con discapacidade. Esta operación que pretende, esta operación con esta xestión e con este carácter de urxencia, o que pretende, na súa finalidade, gañar espacio para esas persoas e para eses colectivos. E antes de pasarvos a ler a proposta que se trae a este pleno, comezamos un turno de debate de 5 minutos cada un. Sí. Ben, quería en primer lugar, se me permiten, felicitar ao compañero Joaquín pola súa intervención nos puntos anteriores, e quedaba manifestado. Vostede ríase, é lamentable o que vostedes se rían do que é un desastre económico do noso Concello. E son capaces de rectificar en partidas negativas a 30 de xunio cando estamos en outubro e xa non creo pensar nin como estará. Pero bueno, alá vostedes. Así despois os produtores teñen que esperar e a culpa era da oposición que non cobraba. Por tanto, Joaquín, enhoraboa porque unha vez máis demostraches que sabes do que falas e, sobre todo, señora alcaldesa, lle recomendo que escoita a súa intervención, porque dixo vostede que non se falou nada por parte deste grupo da conta nin do orzamento. Eu lle invito a que escoita a grabación deste pleno e vexa quen si sabe e quen si fala da conta dos orzamentos
argumentos de que bota balón fora e o único que fai é seguir cometendo os mesmos erros nos últimos anos. Dito isto, vamos a centrarnos agora no punto que se aprobou por unanimidade de urxencia. Quero empezar lamentando unha vez máis a actitude deste goberno que fai pouco alarde do que realmente practica. É dicir, presume de todo aquilo do que non fai nin é capaz de poñer en práctica. Vostedes mesmos caen nas súas trampas e vostedes mesmos pois dicen unhas afirmacións que son contrarias á realidade. Realmente este é un punto importante e efectivamente que o é, e alegramos que vostedes recollan unha das propostas deste grupo que levaban os programas electorales do ano 15 e do ano 19, ocupar esa parcela para endereitar a Rúa Compostela coa Rúa Vigo, cousa que vostedes non tuveron a ben, perdón, a Rúa Dor coa Rúa Vigo, cousa que vostedes, señora alcaldesa, sendo membro daquele goberno, pois non tuveron a ben pois esperar e poder facer esa obra que realmente quedaría ben, que logo falarei dela, pois, como digo, fan todo o contrario do que dicen. Se efectivamente isto é unha obra importante, o normal e o serio de un responsable político no exercicio do seu deber e da súa obligación, en aras de consensuar, en aras de ir unanimemente en favor dos alcedenses, a súa obligación era porse en contacto co portavoz deste grupo mayoritario da corporación para facerlle saber inmediatamente da intención do goberno, para levarlo á comisión, cos documentos, todos eles no expediente desa comisión, para logo tener o pleno. Nada deso vostede fixo. Ni unha chamada, ni un WhatsApp, ni unha proposta. Non. Chegamos a unha comisión económica e vostedes nos plantan encima da mesa pois esta proposta, sen ningún só documento, sin saber nada de nada, e pretendían pois de pasada pola comisión. Oiga, como comprenderá, ante todo, pois somos serios no respecto de que hai que saber o que se fala cando un non ten acceso á documentación, nin á información, nin nada de nada. Vostedes, se lle parece en aras de consensuar, de transparencia, de acordar, de sumar, pero como pretenden vostedes que este grupo se sume a esa actitud deste goberno que, como vostede acaba de manifestar, fai 2 semanas, según vostede, se enterou e entonces toma a iniciativa? Pois, mire usted, iso o que tiña que vostede facer, ver perfectamente se iso é viable e logo, pois, trasladarlo a este grupo para intentar chegar á comisión con acordo e ver o que fai falta e o que non fai falta. Dice vostede que se incorporou un informe nas últimas horas da señora secretaria, a cal, por certo, antes de que se me olvide, lle quero agradecer o traballo e a atención a petición deste grupo do seu informe, porque efectivamente para nós é moi importante que no expediente estea o informe da señora secretaria municipal, ainda que non fose perceptivo. Porque, que pasa? Que con un informe externo xa nos vale? Pois non. Pois nos queremos ter tamén a opinión respecto desta decisión importante da señora secretaria municipal, que é quen vela pola legalidade a hora de tomar decisións destes membros da corporación. E, por tanto, señora secretaria, señora Alberta, lle agradezo ese informe e a súa rapidez. E como digo, onte non só se axuntou o informe que fixe a señora secretaria a petición deste grupo, non. É que onte mesmo vostedes axuntaron o expediente informes de persoas que traballan para o Concello, por certo, que se autodominan arquitectos municipales cando non son, e tamén planos feitos por persoas do Departamento de Urbanismo ou expediente, onte mesmo. E hoxe traemos a pleno, ou traen vostedes a pleno, por urxencia, pois este punto. Matizando e concluindo con esta miña primeira exposición, efectivamente, o que se pretende facer é un claro exemplo, ainda que por outra vía, do que no seu momento se fixe na Praza do Concello. Sin aquel momento se fixe máis dunha vez, sin aquel momento non se tomase aquela decisión de adquirir esas propiedades que había diante do actual Concello, hoxe non tendríamos a plaza que temos. Por lo tanto, non estamos de acordo en que esa parcela da Devesa non se edifique. Por certo, no Plan Xeral do ano 2016, porque estamos en contra, que vostede votou a favor, iba edificable esa parcela. E, por lo tanto, como digo, nós xa fomos, en ese sentido, os primeiros que propoñemos ocupar esa parcela para facer unha gran plaza, en este caso, para facer sobre ela unha rotonda que comunicase a Rúa Ador coa Rúa Vigo,
e, por tanto, ter unha única plaza unida ao edificio da Defensa. Vostedes, bueno, pois, consideraron que, en fin, incluso que chegaron a decir... Deba conseguir xa un minuto máis do seu tempo, xa. Remato xa. Chegaron a decir incluso que, bueno, que era unha barbaridade o que nos decíamos e o que propoñíamos, e resulta que agora pois, queremos ocupar, facernos co dominio desas parcelas, aquilo que era unha aberración agora, pois parece ser que xa é sensato e xa vale. Por lo tanto, remato dicindo que nunca é tarde cando a dita é boa e, por lo tanto, manifestarei na seguinte intervención o noso cuestionamento. Verónica? Bueno, eu vou falar un pouco da proposta, porque vendo que o compañero do Partido Popular falou de todo menos da proposta, vou intentar falar un pouco da proposta. Primeiro, simplemente, aclarar un tema que creo que xa yo aclarei, ademais eu mesma na comisión ao señor Joaquín, que o que se pretendía non é que entraran a machete a meter este punto na orden do día, sino que se lle deron dúas opcións, claramente. A señora alcaldesa lle dixo claramente que había a opción de metelo así, pero que se entendía perfectamente que vostedes dixeran que non. Había como recomendación da secretaria que se podía meter, se había un acordo de todos, non houbo, e se trae a plena hora. Iso unha. Despois, por outro lado, como concelleira de urbanismo, decir que efectivamente o que dice Loli, a veces hai que traballar de urxencia e unha vez coñecida esta situación, pois os técnicos de urbanismo fan a súa labor e se trae urxencia porque consideramos este equipo de goberno que é urxente facer isto así. Non houbo tempo a máis, é verdad que mellor nos gustaría volver a máis, pero é curioso, porque cando vostede dice que onte se meteron informes, efectivamente o informe que vostede lle solicitou á Secretaría, e informes que se consideraron oportunos darlle máis información, pero que non eran perceptivos ao expediente. Cando lle damos de máis, queixanse porque lle damos de máis, e cando lle damos de menos, porque lle damos de menos. Eu creo que temos, o expediente estaba completo, vostedes quixeron, o expediente estaba completo urbanísticamente, xurídicamente. Estaba xurídicamente e urbanísticamente. Me deixa falar? Me deixa falar? Nin planos. Me deixa falar? Santi, non podes interrumpir, non podes interrumpir sistemáticamente. Logo tes outra quenda e É iso que estás dicindo. Sí, Verónica. Podo seguir, non? Xa na comisión xa lle indicaron a secretaria concretamente, xa lle indicou ao señor Joaquín que non era perceptivo o informe de secretaría. Pedírono, deuse o informe de secretaría e asuntáronse planos e outro informe urbanístico, pero o expediente estaba completo. Que pedindo ese informe decidimos meterle máis información, pero o expediente estaba xurídica e urbanísticamente completo. Dito isto, paso a falar un pouquinho da proposta que xa falou a alcaldesa, pero, bueno, basicamente o que traemos aquí a suspensión do otorgamento de licencias ten un carácter preventivo e cautelar, vamos. Neste caso, pois, está encaminhado a estudiar, a posibilitar o estudio da planificación desa zona, a planificación das normas puntual das normas subsidiarias, pois, como decía a alcaldesa, para darlle un equipamento dotacional ao Concello, que posteriormente, como decía ela, se estudiará o departamento, o uso social, ou calquera outra proposta que basicamente en principio vai encaminado. Este plazo, hai que decir que durante esta suspensión cautelar ten un plazo máximo dun ano ou, en caso de que se publique antes esa modificación puntual das normas subsidiarias, pois deixará no momento de publicar, pero como máximo un ano, e o fin pois é estudiar a formulación, revisión ou modificación dese espacio. É dicir tamén que, bueno, que unha vez que se aprobe esta suspensión cautelar en pleno, pois non se pode facer outra nos próximos 4 anos polo mesmo fin, o cual espero que todos traballemos e que se o Partido Popular está de acordo con esta suspensión e quere aportar, pois traballemos todos para que dentro dese plazo pois haya todo
o que necesitamos para esa modificación na que aparentemente creo que estamos todos de acordo. Nada máis. Salteime antes a quenda de Alex como portavoz de Movimento Salveda. Alex, adiante. Nada, simplemente era para aclarar o posicionamiento de nuestro CEDA y para matizar un par de detalles que son, bueno, que está nada, que esta suspensión de licencia, que bueno, al final se matizó Verónica, por lo tanto, nada, non teño nada máis que añadir, así que, pues, paso. Pois eu... Agora hai unha quenda de 3 minutos. Santi, antes de pechar, queres facer uso dela? Adiante. Ben, a verdade é que o que se escoita a veces sería vos ver outra vez a grabación do pleno, señora Verónica, escoitar o que se dice e como interpretan o que se dice. Oiga, se isto era completo non se llenarían máis informes, non tiña nin planos, por favor. Pero que está a decir? Se non había nin planos, hombre. Había un dibujo ali, unha raya tipo, claro que sabíamos para a parcela, pero non había unha medición, non había concretamente a parcela no expediente. E logo añadiron máis cosas por casualidade, vamos. O sea, vamos, é que isto nin pé nin cabeza. Un tema tan importante pretendía entrar por urxencia nunha comisión, sin información previa, sin ningún documento, e que nos posicionásemos nesa comisión, sin ter ningún só documento previo, sin os compañeros que era a oportunidade de debatir entre nós. Por favor, por favor. Mire, para centrar o asunto respecto do posicionamento do noso grupo, reitero unha vez máis que isto é unha idea nosa respecto desa parcela e, por tanto, nos alegramos de que tomarán esa iniciativa por esa suposta información. Pena, como dixen, pena dos miles de euros que se invertiu en esa plaza que xa dixen na súa execución e do seu remate que non compartimos en absoluto. E o feito é que non é unha plaza funcional e se demostrou fai un ano a actuación do Rancho de Reis ali, que hubo cortar a rúa. Non hai unha plaza para facer actuacións, non é unha plaza segura, non é unha plaza unida ao edificio público, non é unha plaza versátil, non é unha plaza que podamos sacar moito uso porque a súa execución parte en dous o pouco espacio que ali hai. Non é unha plaza verde, non é unha plaza acolledora. E agora, despois da miña intervención do último pleno, bueno, pois houveron tamén poñer unha maceta máis para poñer un pouco máis bonito, que estamos de acordo. Porque aquilo é patético, a situación desa obra. Que ben nos iría a todos esperar a ter esta parcela desviado o tráfico como nos proponíamos e facer unha gran plaza unida, segura, ao edificio de Desa. Canto máis non utilizaríamos a cedenses e os nenos e as nenas. Pero non, a terquedad e a imposición daqueles que dicen que están dispostos a recibir ideas e logo non aceptan ni unha sola medida das propostas que fai este grupo mayoritario. Esperemos que sea verdad o que vostede acaba de decir, porque sabemos que en moitos puntos ou en casi todos non aceptan nada. Por lo tanto, nos vamos a votar a favor, por suposto que sí, logo do informe da señora secretaria. Se ha consumido o seu tempo. Vamos a votar a favor por todo o que acaba de decir, porque vamos a conseguir máis espacio público para o rexudo dos acedenses e apenas, digo, é a execución desa obra que fixeron fai un ano e pico que pois nos limita moito. Estou convencido que algún día, dentro de 10 anos, non vai ser dentro de pouco, porque sería despilfarrar o dinheiro público, algún día habrá que facer unha gran modificación dese entorno e facer realmente unha gran plaza para o uso de todos os acedenses. Por tanto, unha vez máis, as cousas positivas para os acedenses e para os nosos veciños e para nós como veciños as apoiamos. E as irregularidades económicas que vostedes executan, pois votamos en contra. máis do teu tempo consumido. Por lo tanto, queda claro o noso posicionamento respecto deste punto. Votamos a favor de suspender cautelarmente esas licencias e adianto xa que supoño que traerán e traballarán na modificación das normas subsidiarias en breve e vamos a facer propostas para facer sobre esa parcela e tamén, por suposto, vamos a aprobar e apoiar, si conta con todos os informes, pois esa modificación puntual das normas subsidiarias do planeamento na Devesa. Gracias. Mónica? Eu simplemente aclarar que a comisión informativa foi o día 9 de outubro, creo que foi 9 de outubro.
no expediente do pleno dese mesmo día estaba un informe técnico de urbanismo de fecha 7 de outubro. Digo por iso de que non estaban os informes perceptivos, ni que se indicaba o total da parcela, ni nada. Nese informe urbanístico está o número total de metros, están as 3 parcelas catastrais reflexadas nun informe do Departamento de Urbanismo, e eu non vou dudar da secretaria municipal nin da resposta que lle deu naquela comisión, que foi que efectivamente non facía falta o informe de Secretaría Municipal, ni nada, e que o expediente estaba completo. Nada máis, non ten nada que ver. Non hai papeles, comisións, está na comisión, que é manifestar... Iso non é unha alusión. Pero é unha opinión que pode manifestar. Estou falando de silencio. Un segundo. Vamos a ver. Eu non teño problema en darnos unha penda a ti e outra de novo a Verónica, pero distingamos o que é alusión e o que non. Verónica está trasladando o que se falou nesa comisión, que eu presidía e que sei perfectamente do que se falou. E é certo que nesa comisión eu ofrecín 2 posibilidades. Ou non? Foi así? Eu confirmo. Comisión na que non tiven tempo de explicar polo miúdo en que consistía o documento portavoz porque non asistiu por motivos personales polos que fora perfectamente justificables, pero o que trataba e co carácter de urxencia que merecía o punto, porque falamos de que na reunión previa foi unhas semanas, o 7 foi a esta reunión de urbanismo onde se emitiron os informes, ao 9 a convocatoria da comisión e a celebración do pleno extraordinario. Non sei se sabedes que tamén hai uns días e uns prazos, ou seja, quero matizar tamén, e agora che deixo falar, Joaquín, quero matizar, se estes días se incorporaron novos documentos a este expediente, quede claro que non é porque estaba incompleto, é porque vostedes logo da comisión pediron, e teñen dereito a ele, ademais, un informe de secretaría, e para ese informe foi necesario aportar outros documentos a ese expediente, pero que quede claro que podía ir perfectamente así a sesión plenaria para a súa aprobación, e se en algo me corrixo, en algo me equivoco, perdón, tedes aquí a secretaria para que me corrixa. O expediente podía traerse perfectamente a proposta desta alcaldesa a este pleno para a súa aprobación. Quero que quede claro, porque ao final xeramos certa confusión na veciñanza que creo que non é necesaria. Dito isto, Joaquín, iso si che pido que sexas breve, Suelo ser breve, alcaldesa. Non comparto iso, pero... Hai veces non se pode, pero bueno, outras veces sí. Ben, é preciso aclarar, efectivamente, a comisión foi un venres, día 9, a 1 da tarde, e, digamos, a actividade administrativa non se reanudou hasta o martes, porque o lunes foi festivo. Bien, ora, de eso a que esa documentación xa estaba no expediente da comisión, eso non é certo. Esa documentación non la deron unha vez finalizado a comisión e nos deu unhas copias, un documentos que tiña a señora Verónica, que foi o que nos facilitaron a nós. Ora, eso é moi distinto a que se diga que estaba incorporado na comisión, que como acaba de dicir Verónica, na comisión non estaba. Unha vez finalizada a comisión se nos planteou, como dixe a señora alcaldesa, esas 2 opcións, votar para incorporar a comisión ou senón vendría a pleno. Hasta esta moda, ahora, que estuera no expediente da comisión, eso non é certo. E, de feito, miren ustedes a orde do día e verán que non está eso. Simplemente unha aclaración, perdón. O que me refería, que se lle deu unha comisión, perdón, se falei do expediente, pero me refería a que vostedes dixeron que se incorporaron os informes onte, e estes informes, estaba... No, Pero que se incorporaron informes porque no expediente do pleno non había nin siquiera metros cuadrados, ni parcelas, ni nada. Iso é mentira, porque neste informe do 7 de outubro, que se non me pillaron na comisión, eu lle facilitei, e que ademais, no martes, na convocatoria de pleno, se lle subiu, non se incorporou onte. Isto está incorporado na convocatoria do pleno. E fala de metros, de parcelas e de todo necesario para a aprobación sin necesidade dese informe. Que vostedes pediron ese informe e
que para iso facían falta urbanísticos e se lle dan, están na capacidade de facelo e poden facelo, e nós que respostamos. Pero non digan que no expediente do pleno non veñen os metros e non veñen a documentación necesaria, porque a documentación necesaria viña e non é certa. En cuanto a comisión, disculpade se o dicen da comisión, pero eu o que me refería que vostedes tamén dixeron que non estaba, que se subiron onte, que non estaba no expediente, e non é verdade, porque estaba no expediente do pleno. Ese sí. Ese sí. Ahora, Era Eu creo que suficiente. quedou suficientemente claro e que eu expliquei, ou polo menos intentei que quedara claro porque se incorporaron os documentos. Antes de pechar, Alex. Sí, bueno, simplemente era para matizar, ¿no? Que o PP decía que tiene un proxecto, que ese proxecto era de la Gran Plaza, e eu lembro na campaña electoral como así, o proxecto vos era maravilloso, era pintaste ali todo como plaza, e listo, dixeste, isto vai ser unha gran plaza. Non tivestes en conta as estradas que van cada entete, cada parcodeiro de travesa, claro, sí, moi fácil. Non tivestes en conta ese proxecto. Nese proxecto que te diste, o fixestes, e non me falan ao respecto, Santi, como fan sempre. Neste fotiño que publicaste no Facebook, o 24 de maio de 2019, son a chima. Este fotiño, aquí non existe ni a estrada de Tenza, non existe nada. Queríades facer... Non existe, Santiago. Volve a miralo que non existe. Entón, sempre é fácil facer proxectos, unha gran plaza, claro, se non tedes en conta as estradas que xa existen, e tampouco, evidentemente, unha pequena rotondiña ali, en riba dun terreno que era municipal, onde pretendíades que pasara todo o tráfico rodado, todos os camións, que deran volta naquela pequena rotonda. Os que entraban desde Valderrubia se querían ir a Rúa Vigo, tiñan que ir hasta onde actualmente está ese aparcadoiro, hasta o día, para dar volta, non? Por lo tanto, bueno, facer proxectos na oposición é moi doado, de buxiños é moi doado, pero bueno, as cousas serias, os proxectos serios, hai que facelos. Simplemente era para matizar eso. Con fondos públicos é moi fácil de proxectos, Pechar, por favor, acabou as vosas agendas onde pudestes debatir e cada quen e máis, eu creo que tampouco hai que generar tanto debate. Se ao final estamos de acordo, Santi, respeta a miña turno. Santi, ti tamén despreciaches o traballo dos técnicos que executaron esa obra. Ti decha a túa opinión, escoitamos, e Alex deu a súa opinión, escoitamos. Hai que ser respetuosos. E ademais, non teño ganas de xerar debate neste punto, porque estamos todos e todas de acordo. O procedimento, expliqueiche ademais, eu creo que cun afán de transparencia total, como iniciei a xestión, que nin siquiera tiña por que redactar en este pleno ou contárbola, e fíxeno con total transparencia para que quedara claro como foi, como chegou a miña información, os pasos que fun dando e o traslado que se deu ao urbanismo. Expliqueino para que quedara claro, fíxeno tamén na comisión e sabendo que probablemente obtería o consenso de toda a corporación. Algo do que me alegro, porque sabemos e temos claro que con esta operación non danamos a ninguén. Iso é sumamente importante. Non quero retrotraerme ao pasado, nin falar sobre a vosa proposta para aquela praza, nin o custe que tiña naquela ocasión, nin a quen podíamos perxudicar. Agora mesmo non perxudicamos a ninguén e esta alcaldesa tivo a ben traer esta proposta apoiada polo equipo de goberno. Vamos a estar de acordo e eu creo que o debate acábase aí. Será para uso dotacional social, un uso público para mellorar a calidade de vida da nosa veciñanza, estamos de acordo e creo que non se vai xerar o vallar. De verdade, o vallar contara con máis tempo para habervos trasladado esta importante xestión, que para mí é unha importante xestión. Non, Santi. Díxenche que uns días antes me reunín, trouxe na comisión e pese a non formar parte da orde do día, introducina por urxencia, porque ademais sabía que ibades estar de acordo, intentei ir a explicala. Ofrecín dúas opcións, o Partido Popular considerou que era mellor non introducila por urxencia e hoxe trouxena a pleno para a súa explicación e debate. Un debate ademais que non se debería dar porque estamos de acordo. Repito, o
Ogallá tivese máis tempo, pero hai cousas que xurden así, de urxencia, e dende logo non vou perder oportunidades se serán como esta. De verdade, gustaríame haberme falado antes contigo, trasladarcho antes, pero as cousas xurden como xurden, e eu non vou perder unha oportunidade. Creo que estás de acordo comigo. Pasamos entón á lectura da proposta da alcaldía. Visto o informe técnico número 2020-0256 de data 7 de outubro de 2020 relativo á necesidade de modificación puntual das normas subsidiarias do planeamento municipal para a creación dun novo equipamento na superficie conformada polas parcelas catastrais que aparecen recollidas nesta proposta, que pola súa ubicación resulta especialmente indicada para ser destinada a uso dotacional público, con vistas á creación dun aparcamento público en superficie completado, no seu caso, coa posible previsión da implantación dun uso dotacional social, visto o informe xurídico emitido en data 7 de 2020 que establece que a actuación da proposta poden marcarse dentro dos procesos de rexeneración e renovación urbana previstos nos artigos 12 da Lei 1/2019 de Rehabilitación e Rexeneración e Renovacións Urbanas de Galicia, procedendo levar a cabo a modificación puntual das normas subsidiarias de planeamento municipal para a creación deste novo equipamento, tendo en conta que a Lei 1/2019 nos seus artigos 15 prevé para estes casos a modificación do planeamento urbanístico mediante un procedimento simplificado, visto disposto no artigo 47 da Lei 2/2016 do 10 de febreiro do Solo de Galicia, que establece que no seu apartado 1 que os órganos competentes para a aprobación inicial dos instrumentos de planeamento urbanístico poderán acordar a suspensión do procedimento de outorgamento de licencias de parcelación de terrenos, edificacións e demolicións para áreas ou usos determinados co fin de estudar a súa formulación, revisión ou modificación, visto así mesmo disposto no artigo 86 do decreto 143/2016 do 22 de setembro, polo que se aproba o regulamento da Lei 2/2016 do 10 de febreiro do Solo de Galiza, examinada a documentación que acompaña e de conformidade coa competencia establecida no artigo 22.2 da Lei 7/1985 de 2 de abril de bases de réxime local, propoño pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, suspender cautelarmente a concesión das licenzas de parcelación e edificación nas superficies conformadas polas 3 parcelas que aparecen no documento, coa finalidade de estudar a modificación puntual das normas subsidiarias de cara a modificar o uso da superficie indicada para destinala ao uso de equipamento público durante o prazo máximo de un ano desde a publicación deste acordo ou, no seu caso, ata a aprobación inicial da modificación puntual das normas subsidiarias de planeamento municipal de cando esta teña lugar dentro do prazo de vixencia da suspensión facultativa. Segundo, publicar o presente acordo de suspensión no Diario Oficial de Galicia e nun dos xornais de maior difusión da provincia. Votos a favor? Unanimidade. Gracias, damos por rematado esta sesión plenaria.